anterior. Vamos con la intervención de David, que ya sabéis que tampoco tenemos demasiado tiempo, entonces vamos a apurar un poquito los contenidos, porque siempre se busca una causa, obviamente, siempre se busca un porqué, pero no sé si desde todos los puntos de vista. David ya le hemos visto manifestarse también en el propio Parlamento en más de una ocasión, o sea que me imagino que también en este caso vuestra opinión difiere muchísimo de lo que hemos escuchado por parte del Partido Popular, ¿no? Non é que difira, pero vamos a decir que os montes galegos arden porque hai xente que lle planta lume é unha obviedade. Eu a veces me pregunto onde viviu a conselleira, onde viviu Feijóo durante toda a súa vida. Eu desde que son neno vexo que arde por todos lados por desgracia. Eso sí, eu tamén teño que decir que por sorte nos últimos anos o número de lumes por ano é moito menor que o que se producía, por exemplo, a finais dos 90, non? Teníamos máis de 10.000 lumes ao ano, por exemplo, no ano 2006 tivemos picos diarios de 400 lumes nalgún día, e agora a conselleira escandalízase porque hai días que ten 40 lumes, non? E dices, bueno, pois esta señora onde estuvo non coñece a historia do noso país, non sabe de onde vivimos, non? E evidentemente, se non houvese ninguén que puxera lume, probablemente teríamos 2 ou 3 lumes ao ano, seríamos un país normal, pero non o somos. Como non o somos nese sentido, temos que tomar as medidas adecuadas para minimizar os danos dos incendios forestais. Se non se recoñece que é un problema que existe, pois, se o único problema que hai é que arde, bueno, vámonos todos para casa, este debate xa non ten sentido e tal, non, existen. Por que arde tanto? Por que os lumes se desmadraron este ano, por exemplo? Non? Pois, desde o noso punto de vista, hai distintas causas. Unha delas é estructural, que está relacionada fundamentalmente co abandono do medio rural, xa que nos lugares onde existen cultivos, pois normalmente os lumes non se estenden tanto. Nesta provincia, concretamente, por desgracia, temos un montón de terra onde se fixo concentración parcelaria que está abandonada. O incendio da Merca é un exemplo diso, un lugar onde había concentración parcelaria, non se estaba utilizando esa terra, polo tanto, o incendio se desmadrou, etc. Polo tanto, a medio e longo plazo, a Xunta de Galicia ten que facer unha aposta importante por mellorar as condicións de vida no medio rural, que as terras estén cultivadas e, polo tanto, efectos lumes probablemente se minimiza. Outro aspecto, a prevención, que este ano non se fixo absolutamente nada. As imaxes polémicas das que me falabas antes do Parlamento, que tuve unha discusión moi gorda con un diputado do Partido Popular, foi porque se estaba inventando as cousas. Non se fixeron a prevención das comunidades de montes. Por que? Por incompetencia da Xunta de Galicia. Non poder sacar unhas axudas no mes de xuño cando sabes que o proceso administrativo dura máis de 4 meses e, polo tanto, o 15 de agosto o 90% das comunidades de montes non puideran empezar a facer as tarefas de prevención, non porque non quixeran, sino porque non tiñan feita inspección previa por parte da Xunta de Galicia. O mesmo cos traballos que normalmente fai a propia Xunta de Galicia contratando empresas. Tamén o 15 de agosto a mí me dicían empresas que non lle fixeran as inspeccións previas e, polo tanto, non puideran empezar. A prevención evita os lumes? Non. Que fai a prevención? Axuda que cando se produce un incendio os medios que temos teñan maiores posibilidades de poder parar ese lume a tempo. Por lo tanto, se non facemos prevención, é unha responsabilidade do Goberno da Xunta de Galicia, se non a fai a tempo, e, polo tanto, é responsable, polo menos, de que se estenderan tantos lumes en determinados momentos, non? E, pois, por outro lado, está o desmantelamento do servicio público de extinción, donde, en lugar de estar o 80% do dispositivo ou máis contratado pola propia Xunta de Galicia, con traballadores propios da Xunta de Galicia, que era o que viña existindo e tiña uns níveis de eficacia dos máis altísimos, pois neste momento pois se dividiu todo eso e vemos traballando os traballadores da Xunta, brigadas municipais, donde a maior parte da xente que estaba traballando aí non tiña experiencia na extinción de lumes, pero en moitos casos ninguén da brigada tiña experiencia de traballo nese aspecto, a empresa pública Trax, a empresa pública Seaga, o propio Exército, Natutecnia, INAER, bueno, era un escándalo. Non? O que nos transmitían os traballadores era que existía unha grandísima descoordinación entre todos eles. Ademais, o tema de ter brigadas sin experiencia poñía en peligro moitas veces a vida dos propios traballadores, por tanto, os directores de extinción nin tan siquiera facían que puidesen traballar.
E, pois, un último aspecto relacionado co que dice a propia Xunta de Galicia de que existen moitos lumes, etc., é que non se están investigando as causas dos lumes. O investimento da Xunta de Galicia en investigación dos lumes é moi baixo, incluso na propia época do bipartito se deran algúns pasos para mellorar eses aspectos que neste momento se lle volveron dar para atrás. Se non coñecemos as causas do lume, de por que hai xente que pon lume, como vamos a solucionar ese problema de que a xente lle plantea a longo plazo. E, polo tanto, desde o noso punto de vista, os verdadeiros culpables son as persoas que lle poñen lume, pero de que os incendios se estendan e que non se dé solucionado ano tras ano este problema é unha incompetencia por parte do goberno. Estamos hablando entonces también de que... Perdona por liarme tanto. Bueno, ahora vamos a